cañuelas son las almejas bajo el mar. Y las babosas son targocosas bajo el mar. El caracol es saxofonista y... Hola, nenos, nenas, un bico para todos. Mirade, vou vos presentar a miña man dereita, que ten dibuixado un sol, védelo. E vou vos presentar a miña man esquerda, que ten dibuixada unha lúa. Vale? Imos facer un ritmo para presentalas. Atendede. 1, 2. Temos que dar 2 veces, vale? 1, 2. Pero a vez que damos 2 golpes, decimos esta é a man. Repetimos, esta é a man. Vale, esta é a dereita, verdad? Bueno, pois deixamos soamente a dereita. Sería esta é a man dereita. Repetimos, esta man dereita. Repetimos, esta man dereita. Bueno, como a dereita xa coñecemos, imos facer o mesmo coa esquerda. Entón facemos esta man esquerda e queda da lúa que é a esquerda. Outra vez, esta man esquerda. Repetimos, esta man esquerda. Bueno, hai que repetilo moitas veces para que saia, Podedes dibuixar a lúa, o sol ou o que queirades. Mirade, hai outra posibilidade que é combinándoas. Entón sería esta man dereita, esta man esquerda, esta man dereita, esta man esquerda, esta man dereita, esta man esquerda, esta man dereita, esta man esquerda. Moitos bicos. Vémonos. Vives contenta siendo sirena, eres feliz.